Bueno, pues como diría hoy otro, niños, donas, meus señores, bienvenidos, muy buenas noches, muchas gracias por estar ahí. Hoxe, a mí gustaría ser como Xurxo Souto y gustaríame, o bueno, o si no Xurxo Souto, tan siquiera Antonio de Turnes, que es nuestra versión vedresa de Xurxo Souto. Y ter esa ansia no peito y esa capacidad de transmitir o amor por lo propio. Y gustaríame serlo para decir algo así como: a requinta da la xeira é unha cousa bonita que mete medo. Y gustaríame dicilo porque, non porque a requinta teña 10 anos de historia, ou porque grabase discos, ou porque compartise escenario con artistas da talla de Susana Seivane, ou Berrogueto, que teñen moito nome, ou cousas dese estilo. Gustaríame dicilo porque, independentemente dos éxitos que a requinta tivese ao longo dos seus 10 anos de historia ou que deixase de ter, a requinta da la Xeira é algo que construímos entre todos e eso sí que é unha cousa bonita que mete medo. O fermoso de construir cousas xuntos é que cando as construímos somos capaces de chegar xuntos moito máis longe do que nunca chegaríamos por separado. Que todos gañamos cando poñemos xuntos os nosos talentos individuais para construir un talento colectivo, que aprendemos cando temos a oportunidade de ver as cousas ao través dos ollos dos outros. A Requinta da la Xeira non é só un grupo de mozos e mozas bravos, atrevidos e sen vergonza de ningún tipo, que tocan e cantan e fan máis festa que a ninguén. A Requinta da la Xeira construíuse coas moitas e moi diversas xentes que pasaron polas directivas da Asociación Cultural San Campio, cos mestres que pasaron e deixaron a súa impronta nos mozos e mozas que tocaron nos grupos desta asociación, cos moitos mozos e mozas que tocaron en San Campio antes de que a Requinta da la Xeira fose a Requinta da la Xeira, cos nosos veciños Pepe e Marcelino e moitos outros como a eles que mantiveron viva a tradición da nosa música para que chegase hasta nós, pero tamén que a canteira, cos laxeiriños, que son o futuro desta nosa música, coas xentes de comisión de festas, de outras asociacións, organizadores varios de eventos que en distintos momentos confiaron en nós e chamaron a Requinta da la Xeira para que fose ca súa música os máis diversos puntos geográficos. E, por suposto, a Requinta da la Xeira construíuse con todos vós. Familia, amigos, incluso un tal manager que acompaña o grupo a lá onde vai facendo promoción e vendendo CDs que anda por aí, ou simples coñecidos, xente, algún dos cales vos remataste desconvertindo en amigos ou case que familia, que nos acompañades, tocades, cantades e bailades con nós. A Requinta da la Xeira sempre baixa do escenario ao final das actuacións porque vós, os que estades aí, tamén sodes a Requinta da la Xeira e sodes tan importantes como os que estamos aquí arriba, en riba do escenario. Con vós queremos celebrar estes 10 anos contándovos de xeito cronolóxico a historia do grupo, cas distintas formacións que tivo ata chegar o día de hoxe, e imos comenzar cos que éramos alá cando lle demos o nome ao grupo, botándolle unha moñeira que, polo moito que nos gustaba tocarla, nos chamábamos a favorita. Miñas donas, meus señores, benvidos, moi boas noites, moitas gracias por estar aí. A ocasión merece-o, porque a Requinta da la Xeira é unha cousa bonita que mete medo. A Requinta da la Xeira é unha cousa bonita que mete medo. Thank you.
Pues ahora queremos chamar a alguén ao escenario, porque cando a Requinta da Laxina empezou, por suposto, bebeu da mellor fonte que tiñámola na mesma parroquia, que eran os nosos veciños Pepe e Marcelino. E Pepe non puido estar hoxe aquí, pero a Marcelino témolo aí e tédelo que recibir con un grande aplauso, porque vai vir aquí a tocar unha peza con nós. E aí vamos, unha peza das míticas, das que tocaban eles cando eran rapaces e das que nos aprendemos deles e tocamos moitas veces xuntos, en moitas viaxes, en moitas actuacións, porque, como xa dixen, e repítome, tivemos a inmensísima sorte de beber da mellor fonte, o Luís. Que toco con estes homes debía de facer como facía o papa aquel que chejaba e picaba o suelo, pois é unha cousa parecida. Pois a Requinta de las Xeiras, eu creo que por algo se caracteriza hoxe en día e se caracterizou nos dous discos que gravou é polas magníficas voces que ten e polo ben que as empregue e o potentes que son. E a cousa empezou con cancións como a que vamos a votar agora, que a Ribeirana dos Rosales e que foi unha das primeiras cancións cantadas que nos debutamos. Así que aí vai, a Ribeirana dos Rosales. Thank you.
aquí comezou quizás unha etapa do que se coñece agora a Requinta da Xeira, con voces, cancións cantadas, pero un dos artífices de que comezáramos a cantar foi unha persoa que ahora, non sei por non saleu a cantar esta canción, debía ter pois a voz afónica ou algo, Emilio Lois, que debe estar por aí escondido. Aí escondido. E que eu creo que colleu, cando nos colleu con 15, 16, 17 anos, e dixo, ou menos incluso, dixo, bueno, estes teñen jana de festa, hai que poñelos a cantar, pero ya. E nada, así comezou unha nova etapa, e decir que non nombramos nada a todos os viaxes que se fixeron en estas dúas etapas, bueno, pois que fomos a París, dúas veces a Argentina, a Mollet del Vallès, a unha casa de Galicia, falta comentar o nome da Requinta da Xeira. De onde ven o nome da Requinta da Xeira? Pois o nome da Requinta da Xeira ven de que cando éramos pequenos, pequerrechos, quedábamos para ir a xogar. En donde quedábamos? Na Laxeira. A Laxeira é unha zona da aldea que está cerca da casa de Pablo. E, bueno, é un cruce de camiños, de casas de toda a xente da aldea, e ali quedábamos para ir a xogar. E daí ven o nome da Laxeira. Nada, espero que vos este gustando o concerto. A seguinte canción ten un nome peculiar para nós, é Hostia, e ten unha anécdota, que cando se estaba tocando tambor, tiñamos un tamborileiro daquela que estaba comenzando a tocar e se confundeu, e nun momento da canción fixo un parón que non era e dixo Hostia. Entón, claro, a partir de aí quedou o nome de Hostia, así que aí vai, un paso dado, Hostia. Un agasallo, un disco, aqueles que bailan polo pasillo, o paso doble, que hai que bailar un pouquinho. Bueno, aquí, como veredes, comeza unha nova etapa onde cambia moito a formación. E Samuel e Óscar, que estaban daquela, pois, aprendendo a tocar a gaita xunto con César, pois comenzaron a vir con unhas actuacións. E daqui nace a oportunidade de gravar un disco. O primeiro disco, Pai de Baranda. E a anécdota deste disco, que non ten nada que ver co segundo, é que foi gravado nun día. Unha mañán para tocar a música e unha tarde para gravar as voces. Foi algo, me parece, que como a contrarreloj, foi todo a correr, saíu bastante ben e nada. E imos tocar, pois, ahora mismo, 4 peciñas do primeiro disco. A primeira vai ser O Burro da Tía Lola,
Después, o Lailala, el Oviño y a Vaca Amarela. Gracias. Thank you.
Pandeireta. Un aplauso, por favor. E nombrar tamén a unha persona que hoxe non puido estar con nós, que é Anxo, o irmão de Pablo, e nada, que tamén nos acompañou moitísimos anos no grupo, e nada, e era o Viño e a Camarela. Yeah.
Bueno, pois nada, entramos xa nunha cuarta etapa, sigue habendo cambios, uns veñen, outros vaise, vanse, Gerardo xa hai tempo que se nos marchou alá para Inglaterra, outros novos chegan, e así é a vida, nunha gran familia, pois pasan esas cousas. Nesta cuarta etapa, despois de puñernos a gravar un disco que foi titulouse Maise, estou seguro que o 99% dos que estades aquí por viñestes ali á Sala Capitol a bailalo con nós, son desas cousas que enchen ou non, enchenlle a un a boca, o peito, todas esas cousas. Neste tempo o que fixemos foi eso, un pouquiño tocar as pezas dese disco. Foi tocar por todo Galicia, de arriba a baixo, dun lado a outro de todo o país. E pasaron pois varias cousas nese tempo. Eu son o das anécdotas. Pois, por exemplo, cousas tan raras de ser da aldea de Sarandón, os trapalleiros, os festeiros e todo eso, empezan a ver cousas raras. Unha mamá de Ferrol que trae as nenas a vernos un concerto para ver a Óscar e a Samuel. Darlle un aplauso, eran guapos, é normal. E claro, entonces eso, bueno, esto foi sin olvidar mal xa. É dicir, empezou o fenómeno fan e dixi, esto xa cajamos, non? Aí no outro día, aí non, onde foi? Creo que no Festival Irmandiño de Moeche, estaba Susana Seibán, despois tocamos nós, baixamos do escenario, e vin chegando ali unhas paisanas para firmar os discos e xeamos nós, ai, non jodas, macho, nós somos de Sarandón, estamos capacitados para iso. Bueno, o fenómeno fan, quedai con a anécdota. E nada, pois sí que cambia un pouco o tema, porque nós, o noso é tocar a pé de campo, estar coa xente, como vimos facer despois, sacar as sillas e bailar todos aí, pois o noso é parecido. Pero aquí empezaron xa a demandarnos para tocar en grandes escenarios, con sonido e tal, e iso non é o noso fuerte. Eu xa dixo, nós ven e afinal xa que non tocamos, pero rápido non hai que nos jodes, xa sabemos. Entón, bueno, nada, nesta cuarta etapa, pois dedicámonos un pouquinho a iso. Ten dúas partes, unha parte nas que estamos os que estamos aquí en riba do escenario ahora, imos tocar 4 pezas do disco ese Maise, que é o Sansa do Niño, que vos pido un aplauso para o noso tenor Óscar e Mais Toño, que van a cantar no Sansa do Niño, por favor, aplauso. Logo venimos a Dormiña da Xeira, o San Cristán, que tendrá que cantar, senón despois non podedes salir aquí do local, e remataremos co Limón, unha peza recollida do entroido de Paradela dos anos 50. E logo, nunha segunda etapa, pois chegan novas incorporacións por cuestións, bueno, o de sempre, non? As pandereteiras quedaron preñadas, tuveron que ser mamás, todo, cousas da vida. Entonces chegan novas incorporacións, como é Chío e Sergio, e logo sí que pido un forte aplauso para Pérsica, o xunto con Anxo, os dous membros que non poden estar aquí, temos lá traballando en Tarragona, así que aplaudida, beso escoita lá. E nesa segunda parte, tamén con estes artistazas, pois imos tocar outras 3 pezas, que é o Manuel, a Raspita e Trota Cabaliño. Así que nada máis. Sí que, bueno, non falo máis. Agora a tocar. Ah!
A seguinte canción é a que decía Iván, recollida no entroido dos anos 50 de Paradela, que tedes que axudar a cantala. Ten un retroso moi sencillinho e que di así: se queres cheirar limón, cheiro meu cu, cheiro meu cu. Se queres cheirar limón, cheiro meu cu. Razón, que non hai mellor olor que o do meu cu, que o do meu cu. Que non hai mellor olor que o do meu cu. Razón. Disco, como ben decía Iván, entre que Miriam e Vero pois foron mamás, agora temos un seguidor e unha seguidora da Requinta da Laxeira, como non, e tuvemos pois que fichar a Lareo porque Percy estaba tamén de viaxe e agora pertenece á banda, así que non hai marcha atrás. E quedámonos sin bandeiras.
e voz feminina e fichamos a Chío. Un fuerte aplauso para él. Igual esto era donde fai un aniño más o menos. Estamos montando pezas novas, así que ahora van tres pezas novas. A primeira é o Manuel, e ten un retruso que temos que cantar tamén todos e todas, porque despois acabase a música e queremos que todo o mundo pois cante ese retruso para que quede bonito tamén, porque o Regueiro está grabando un vídeo que teña algo que enseñar tamén, así chulo, non? Con todos cantando, etc, etc. E a canción di así: Ei vai Manuel, deixalo pasar, que unha miña vida lle volvo a falar, lle volvo a falar, lle volvo a falar. Ei vai Manuel, deixalo pasar. Thank you.
Bueno, vai ora unha peza que conocedes a maioría, a que teñen a media edade de maiores de 50. Así que facemos un reto, por favor, invitámolo a cenar no Villaverde a parexa que salga a bailar aquí diante. Así que vamos a bailar. ¡A raspita! Cena no Villaverde a base de patitos y de gusanitos y cosas de esas. Y la siguiente canción prestónola un amigo noso, la orquesta Fantasma, que seguramente viste muchas veces, con un bombo en la espalda, una jaita, bueno, mil instrumentos al lombo, y chámase Trota Cabaliño. Y decimos nos así vulgarmente que ahogan hasta el galego, porque di así: Trota cabaliño, caída en un tabán. Trota cabaliño, trai-la-la-la-la. Trota cabaliño, caída en un tabán. Trota cabaliño, trai-la-la-la-la. Oh,
Bueno, pues ahora sí que esto va cogiendo final. Entonces pedimos que suban al escenario ya todos los miembros del grupo. E queremos aproveitar para daros agradecimientos. En primer lugar, tenemos que pedir un aplauso para Manu Regueiro, que está ahí grabando todo el vídeo con todos los conciertos de presentación del disco. Por supuesto, a todos y cada uno de los miembros de todas las juntas directivas que con su trabajo, etcétera, etcétera, pues nos fueron botando una mano a lo largo de los años para que esto pues, fuera posible. Un fuerte aplauso para todos ellos. Tamén ao Concello de Vedra por deixarnos facer aquí este concerto e hasta ahora sempre atenderon todas as demandas que lle fomos pedindo e aproveitamos para pedir. Cando a xente ten un micro ten que pedir. Entón pedirlle que poñan nos presupuestos do ano que ven queremos facer un novo Requinta Tour todos xuntos. Así que para 2015, Requinta Tour, parecevos? Vamos, por ver, vamos. Bueno, pouco máis queda que decir. Vamos a presentarnos todos antes de soplar as velas destes 10 anos. Así que estos días, esto levamos unha semana organizando, non? Así que non podía pasar a ocasión de estar todos xuntos aquí hoxe celebrando este 10º aniversario, porque como vistes polo escenario, uns foron vindo, outros foron marchando. Tamén aproveitamos para os que se foron, por favor, que volvan, cada vez somos menos. Isto hai que mantelo vivo. Sobre todo, facer ese paso ao futuro, os laxeiriños, para que sempre quede prendido ese lume, vale? Ese lume da laxeira, que cuxeu o estilo laxeiro, para mal ou para ben, pois foi deixando pegada, non sei se da xente, pero seguro que nas nosas vidas, porque estes días, falando, decíame José de Vitugo, creo que antes donte, decíame, é verdad, porque eu creo que podemos todos corroborar as súas palabras, decía, oi Iván, a Requinta da Laxeira creo que foi a cousa máis importante da miña vida a hora de facer cousas, porque fixemos o Requinta Turindo por toda España, dounos a oportunidade de cruzar o charco, e iso mil e unha oportunidades que se non tuveramos ensaiando os sábados pola mañán con Lois, preparando pezas, conocendo xente en cada recuncho, pois temos aquí amigos de Rodeiro, de Barracuncas, xente de Melide, xente de Santiago, que veñen sempre a tocar con nós, etcétera, etcétera, pois todo eso non habéramos conseguido. Nada máis. Moitas gracias a todos, sobre todo a nosos pais, porque sempre están aí aguantando de que vayamos dun lado para outro, que chegue un verán enteiro e salgamos todos os fines de semana a tocar polo mundo adiante. E bueno, eso tamén é de agradecer que sempre temos o seu apoio incondicional. Cuidado, casi todo chorando, non me cago. Yo aplaudir, que son... Bueno. Ahora sí que esto acabou, sí. Como somos unha tonelada de xente, vamos a dar un aplauso a cada unha cheja de carallo, vale? Entón vamos a facer unha práctica, un aplauso a todos. Bien. Pois o primeiro presentando, polo lado de aquí, Xosé Vituco. Pablo Chelo, o antigo acordeonista Toño Carbia, o alma mater do grupo que agora ten que volver con nós, Toño Carrillo, prestado estes días de carapaus, pero temos que fichalo sí ou sí, porque cando ven con nós, está nunha casa rural dormindo, nunha bañera cheo de agua, etcétera, etcétera, que as súas anécdotas, Lareu, a rapaciña de Ferrol, chegou e quería ver a Samuel, o mar guapo, Samuel! Temos aquí, desde Monfero, o acordeón, Sergio. Zas, que é o único membro que tuvo desde o principio hasta o día de hoxe, aí, dando callo. Despois, o que fixo a transición, que foi moi importante, daquel grupo Alouminios, que bailábamos, que foi o que generou todo, e mantuvo aí a chispa, indo ele e Adrián, todos os sábados o ensayo para que houbera por fin o relevo e consigueuno. E agora témolo longe, pero sigo facendo patria e país alá pola zona de Gales, non é, Gerardo? Ese aplauso. Bueno, o gran mestre, sin él sí que non habería maneira, o que nos meteu a chispa e o que nos axudou a crear ese estilo laxeiro único e indiscutible, Emilio Lois. Bueno, o Orfeón, unha vez que se poña Óscar no escenario, que se aparte o resto. Ese aplauso para Óscar! Bueno,
Despois, desde San Pedro de Sarandón, Jeiteiro como a poucos, Peruco! En Adigos facemos un paréntesis, non? É dicir, empezou así con nós, cando chegou a la Argentina, bueno, solo nos comía milanesa de pola, xa, pues, ai, me cago, tío. Pa salir de noite a discoteca, tiñamos que dar a dormir con Adigos, dicía, bueno, a ver que pasa. Pero isto, sin él, hoxe é a única peza imprescindible desta requinta da Laxeira, o mellor tamborileiro do mundo, Adigos! Despois temos tamén a Chío, última incorporación que ven con ganas de cantar e pasalo ben polas festas. Bueno, aí está Miriam co seu cativo, eh? Bueno, un aplauso por ela. Pero onde está a nena de Vero? Lito, onde está a nena de Vero? Bueno, pois está comendo, que aproveite, pero temos a Vero. Eu metendo barullo porque non podo estar calado, son Iván da Taberna. Bueno, de verdad, quedan dúas pezas. Non sei de que maneira darvos as gracias porque o que se sinta aquí é moi importante. Ao fin e ao cabo, facemos familia, temos experiencias únicas de vida, conocemos xente, conocemos mundo e facemos país, que é moi importante facelo. Así que longa vida ao espírito laxeiro e por mil primaveras máis. Van dúas pezas, con eso despedímonos. O paraguas do Xoxé, o Jalo canta, que pido que vos levantedes das sillas e a cantedes con nós, e logo facedes un sitio no medio e a bailar hasta o corpo aguante. Moitas gracias, boas noites e viva a requinta da Laxeira! Viva a requinta da Laxeira! Pois que viva nunca morra! Ahora vai! Ahora vamos poñer aquí unha tarta, vamos todos a coñer forza no peito e vamos a soplar. E pidevos que pidades 10 anormais. Soplade. Veñes aplauso. Okay.
Salve a Fricar!